Hai un partido moi destacado nesta xornada que se disputaba no Poboado entre as Pontes e o Pontevedra, agardábase máis igualdade, desde logo. Sí, dende logo foi un golpe total e absoluto, Tito, de autoridade do Pontevedra. Xa dicíamos nas anteriores xornadas, acostumado a gañar un 0, 0-1, 1-0, e vai ás Pontes e gaña un 4. Inesperado, máis que pode ganar o Pontevedra, que está en unha dinámica tremendamente boa, é que sea capaz de meter 4 goles ás Pontes cando un equipo, o as Pontes, moi solvente, non? Pero bueno, o Pontevedra, a verdade é que está demostrando nestas últimas xornadas esa competitividade e agora mesmo está moi forte. Pois, dende logo, o Pontevedra presentou no Poboado a súa candidatura ao título. Pois estamos a ver a xogada do 1-0, a saída dun córner, a pelota prolongada e o gol é do máis baixiño do Pontevedra, de Javi Otero. Estaba por aí polo medio e conseguiu facer o 1-0. E xa na segunda metade, no minuto 4, probablemente o gol que sentenciou o partido, este de Pablo Carnero, tamén nunha falta, un despiste ou fora de xogo, que é o que pedían os xogadores do As Pontes. Iso non o saberemos, non? Eu creo que non hai fora de xogo nesa primeira acción porque ven o xogador que toca o primeiro balón ven de posición correcta. E xa ao final, pois, a placer o Pontevedra xogando contragolpe, o 0-3, este tanto de Pablo Carnero, que se destapa como pois, o gran goleador. Foi o último en chegar, sí, pero importantísimo neste resurgir do Pontevedra. 0-4, con este resultado, mesmo o Pontevedra se pon por diante do As Pontes, están os dous equipos igualados a 52 puntos, pero por diferenza de goles pasa a estar por diante, tamén no golaveras xeral, gañou en Pasarón 2-0 e agora gañan As Pontes 1-4. Sí, no particular. Sí, no caso de empate a puntos sempre estará por diante o Pontevedra e ao final, pois, puido maquillar, retocar un pouco o resultado o As Pontes con ese gol de David Amado, pero moito ollo Pontevedra, que bueno, xa levamos dicindo varias semanas, vai moi en serio. Falei con os xogadores ao principio do partido. Hoxe era o mellor día, se salía ben dábamos un paso importantísimo, se perdíamos era o mellor día estando onde estábamos, ¿no? Para perdelo. Hoxe tuvimos a sorte de, creo que tivemos moitísimas chegadas á área, moitísimas ocasións de gol, conseguimos pois facer os goles, eu creo, nos momentos puntuais, nos primeiros minutos das dúas partes, e logo todo foi máis sinxelo. E o Boiro segue o seu, gañando neste caso ante o Arousa na Lomba. Líder, novo líder o Boiro, ademais un partido de moita rivalidade, de dúas localidades que están próximas e que decidiu un exxogador do Arousa, que agora mesmo está no Boiro e non se perdan, dende logo, o golazo do partido. Polémica, o de sempre. Sí. As mans, voluntarias, involuntarias, oportunidade para Iván González, esa parada de Jorge, ocasión pro Arousa, dende logo o partido foi fermoso, ademais unha tarde bonita, moito público, xente Un campo moi bonito para xogar sempre. Xente en todas as bancadas, un gran partido de fútbol tiña que estar decidido por un gran gol. E apareceu Padín para marcar con ese remate coa perna esquerda, que pasan os anos, xa non sei cantos anos ten Padín. Padín combustible. Se non o sabes ti, non o saberá ninguén. Bueno, el Eres unha enciclopedia. Pois marcou Padín, ao final puido empatar o Arousa, pero os puntos van para Boiro, que é o novo líder con 54, dous máis que o Pontevedra e que As Pontes. Dominamos territorialmente, tuvemos un poquinho máis o balón, non sei na segunda, que no donde o Boiro pues, nos parou a base de faltas, non nos deixou xogar, veuse que é un equipo con moito oficio, con moi bons xogadores e non nos deixaron xogar como nos quixemos, sobre todo como na primeira parte, pero bueno, creo que tuvemos un tú a tú a un grande do campeonato, a un moi bo equipo e bueno, a mí os meus xogadores teño que felicitalos polo traballo deso. Na segunda parte lemos mellor o partido, xuntamos un poquinho máis líneas, xogamos un poquinho máis replegados e prácticamente non foron capaces de facernos tiros a nosa portería e a pena foi ao contraataque, que tuvemos 5 ou 6 contraataques claros para poder sentenciar o partido e esas son as lecturas que hai que sacar, que non podemos sufrir tanto hasta o final cando tes tantas opcións para facer o 0-2. Imos con equipo en crise, mentres Carlos García Verdugo está repasando aquí os tuites con moitísima atención. Ese equipo en crise, Gus e o Cerceda. O Cerceda, 6 xornadas sen gañar, o Cerceda aí comeza a haber unha fenda aí entre os 4 primeiros e os 4 seguintes que tamén aspiraban a entrar neses postos de playoff, perderon o quinto, o sexto, o sétimo e o oitavo, neste caso o quinto e o Cerceda, que caeu inesperadamente diante do Rápido de Bouzas.
Trala que foi unha primeira volta de cine, o Cerceda atravesa o seu peor momento e coincide coa crise goleadora de Jorge Cano. O coruñés aínda é pichichi da terceira galega cos seus 17 goles, pero leva 6 semanas sen marcar. Sí, el equipo está así, se contagia todo. Nos tenemos unos buenos meses, llevamos así ya 1 o 2 meses mal e estamos todos igual. O que non era normal era o que fixo Cano na primeira volta, non? Entonces en eso hai que ser realistas e o gol ten que ser cousa de máis xente, non? O último beneficiado deste mal momento do Cerceda foi o Rápido de Bouzas. Marcou no minuto 6 con este remate a gol de Diz tras un córner botado por Gavi. E pasou todo o partido administrando continuo esa vantaxe que aínda puido aumentar especialmente na primeira parte. Mentres que o conxunto local nunca transmitiu sensacións de remontada, alén deste penalti que reclamaron tras o salto na área de Pablo Regueiro e Sestelo. E dun par de ocasións illadas, como este outro remate precisamente de Jorge Cano, xa no minuto 93 de partido. No segundo tempo sí, xa con moitos riscos e con moita prisa e moito corazón, pero non creo que sea o camiño deste equipo, non? El equipo se lleva los 3 puntos, los necesitábamos e los merecimos. 3 puntos do Roxo pro Rápido de Bouzas, que levaba 6 semanas sen gañar. Continuamos o repaso de xornada en terceira co encontro entre o Racing Vilalbés e o Choco, Gus. O Choco, que era un deses equipos, dicíamolo antes, Tito, Cerceda, Ordes, Choco, Arousa, están intentando meterse aí, pero xa hai 4 puntos entre o cuarto e o quinto, 6 entre o cuarto e o sexto e o sétimo. Sí, os de arriba están pisan forte, apretando, bueno, o máis significativo do Cerceda, que, bueno, dentro do que cabe Choco, esos equipos, bueno, non teñen esa obrigación que o mellor o Cerceda podía ter, non? O partido que se decidiu nun penalti cometido sobre Efrén e transformado por Justino na primeira metade, a altura da media hora, partido que rematou así con victoria pro Racing Vilalbés por 1-0. E a goleada da xornada no Morrazo. O Deportivo B, que tamén sae deses postos, bueno, afástase definitivamente da zona de perigo, chegou a estar algunhas xornadas grazas a unha victoria por 1-5 no campo do Alondras. Un gol encamiñado cun tanto de Remeseiro, que marcara, lembrades, a fin de semana pasada, un golazo de falta no minuto 94, e que fixo 2 neste partido. E atención a este rapaz, chámase Tonsi Mujan, ou Mujan, hai que preguntarle, é croata, asinado polo filial do Deportivo, tamén neste mercado invernal, e que marcou 2 goles. Ten xogado xa máis partidos ou estreábase aquí? Non se estreaba, pero estreouse como goleador. Sí. Non é a única fichaxe do Deportivo, que asinou algún xogador da segunda división B, tamén algún xogador da Liga Portuguesa, digamos, Tito, que cambiou un pouco a faciana. Novo porteiro, estaba Marc Márquez na portería, Marc Martínez, perdón, non Marc Márquez. Marc Márquez está convaleciente. Está no hospital. Sí, o Fabril, bueno, reforzouse neste mercado de inverno con 3-4 xogadores, Muján, Cardoso, Marc, e bueno, é como se non sei, o croata non o domino moito, pero bueno, lle chamo así, entón, claro, é normal que pronto, bueno, eso se vaya un pouco vendo en resultados, porque, bueno, todos coincidíamos que non era tan normal que o Fabril estivera nesa loita de escapar de abaixo, non? Marcou Romai un golazo, este o 1-4 conseguido por Iago Pérez, aí temos a Marc, que ademais se cabreou bastante por recibir o gol, e o definitivo 1-5, obra de Marcos Remeseiro, como non, despois desa gran xogada, creo que era Bicho, o que fixo esa gran acción e acabou marcando Remeseiro o Deportivo B, que se pon con 37 puntos a 13, son moitísimos puntos do cuarto posto, pero xa non hai aí ningunha opción, non? Pois repasada a xornada na terceira, é tempo de volver con Carlos García Verdugo e redes sociais. Sí, por exemplo, co Pontevedra, di Álex González, que semana pasada falábamos tamén incluso no xogo da importancia de Benja Javi Otero, nesta xornada anotaron ambos os dous, que importante a súa aportación, tamén falan sobre